2003, cando eu entro, foi o gran cambio do CUFIE. Se pasaba de un traballo que era basicamente o CAP, o curso de adaptación pedagóxica, e unhos cursos de formación, e de repente ao entrar, entrei eu e dous técnicos máis, empezamos a revolucionar eso xa creando unidades dentro del. Entonces, medrábamos a nivel de traballo, pero tamén medrábamos a nivel de persoa. Por exemplo, no meu caso, fun ese primeiro técnico de formación no CUFIE, non? Pois que había progresión para a xente que empezábamos como bolseiros, que éramos alumnos realmente. Entonces sí que veías que había progresión e probabilidades. E xa non só a nivel de personas, porque eu me lembro cando entrei no CUFIE estaba solo Teresa Aldao prácticamente, e de repente pues, entramos 4 personas máis, hasta o nivel que estades hoxe en día, que son moitas xente traballando no CUFIE, evidentemente polo volumen de traballo, claro. Desde que se creou a Vicerreitoría de Calidade e Harmonización, se viu que hai moitas demandas que non estaban cubertas, non? Por exemplo, si existía o CAP, pero había esa falta de contacto cos institutos, non? Entonces o que se crea xa unha unidade específica para xestionar o CAP e eses servicios. De repente, empeza a ter un peso importantísimo na acreditación dos docentes a formación continua, a formación inicial. Por eso, deses 4 cursos iniciais que hubo unha serie de anos que había, se pasou a 200 horas, por exemplo, de formación para formación de profesorado inicial. E en formación continua eran máis horas. E de repente, nesa locura de ideas que sempre había, se nos dedicamos a facer o que é a formación, perdón, do ensino-aprendizaxe e dicemos, falta unha pata do banco, que era o alumnado. Entonces, se chegou a facer formación incluso do PAS. Por eso que se xenera esa unidade de formación. E despois unha das grandes xoias que foi a creación da ADI naquel momento, esa terceira unidade que había, porque se viu que había demanda, non? De que moita xente, porque a mellor ter unha deficiencia visual non podía estudiar na universidade porque non tiña apoios, se empezou a cubrir esas necesidades. O primeiro ano, lembro, moi pouca xente, moi pouca demanda, pero así que o boca a boca empezou a funcionar nos institutos, unha demanda inxente, non? Hubo que eses pequenos erros que había de engranaxe tuvemos que ir amañándoos, non? Con os criterios, etcétera, etcétera. Por iso que creo que as unidades eran necesarias para decidir, tomar decisións dentro das unidades, pero o bo que tiña é que había reunións para falar en conxunto cada un o que xestionaba, non? Eu, por exemplo, me encargaba máis da formación da UFA, que se chamaba así, pero comunicaba en todo momento, porque realmente o que había era un grupo de xente traballando no CUFIE, estábamos alá en Socioloxía, nese edificio, e era un traballo conxunto, non era un traballo por compartimento, sino que, bueno, nos axudábamos uns aos outros en todo momento. Facías de todo. Eu lembro que o primeiro día que cheguei ao CUFIE, ali cheguei, que era bolseiro, estaba a Teresa, toda agobiada, e o único que me dixo, mira, sabes usar esta máquina? Esa máquina era simplemente de facer os buratos para meter as espirales, porque había que darlle a documentación, non éramos tan tecnolóxicos, ao profesorado, e era facer 25 exemplares, e ese era o traballo. O traballo consistía, pois me lembro de ter que ir ao aeropuerto incluso a buscar docentes que viñan a dar un curso para o profesorado de aquí. O día a día era o que había no momento, non? É certo que nos programábamos, non? Pois sabemos que ao inicio de curso, pois o mestrado de secundaria, perdón, o CAP nos levaba moitísimo máis traballo. E era falar, e horario non había. É certo que a veces estabas toda a mañán, como a veces estabas pola tarde, e era botar moitas horas, porque facíamos realmente de todo, desde esas cousas tan básicas de preparar material, como xestionar a páxina web, como dar mantemento ás aulas. Eu lembro que a primeira aula que tivemos no CUFIE, porque antes era prestado, tiñas que contactar cos decanatos para que che prestaran un aula, chegabas a esa aula, non había cañón de vídeo, tiñas que levalo, a de repente ter un aula en servicios centrales de investigación alá baixo e nos encargamos de facer o cableado, de facer, realmente facías de todo, evidentemente. Pero por eso que había ese espírito de ir facendo cousas, de probar, e é certo que no CUFIE eu creo que nunca houve un día de aburrimento, porque eran por esas risas que o pasábamos ben, pero por volumen de traballo, porque sí que era a xente non tiña conciencia do traballo que se facía no CUFIE, non? Hasta que empezou a coller un pouco máis de fama, a xente dixo, carai, aquí sí que se traballa, non? Pero é certo que se pasa ben, e iso compensa. Eu creo que era o gran pilar e que sigue vendo, porque cada vez que entras aquí no CUFIE é o personal, as persoas que están detrás, que o falábamos agora, tomando aí un café, pois que eran piña, non? E é realmente a diferencia deste servicio, porque non deixa de ser un servicio a outros moitos. Eu lembro que compartíamos nese pasillo en Socioloxía con o servicio de publicacións que están aí ao lado e cada día asomaba a cabeciña un pouco puri dicindo que locura hai aí atrás, non?
porque simplemente estábamos xogando, estábamos pasando ben no pasillo ese, no corredor, e viñan alumnos e a veces sí que había cousas serias, pero a veces era casi sempre se oían risas por todos os lados. E era ese grupo de xente que se xuntou, porque había de todo, pues estábamos o personal da Administración e Servicios, pero había docentes, pero que había alumnado, había xente externa, lembro que había xente con contratos labora, que había en aqueles momentos traballando con nós, Ana, e era todo risas, porque poucas veces ves que a xente saia por aí a tomar algo, que quede para xogar un partido de algo, e, bueno, hasta se tiña xogado algún partido ali no pasillo, aquel que por eso Puri se asomaba, non? De publicaciones e Ana toda extrañada. E eu vou recordo que eu sempre levo, de que era o grupo de persoas que se xuntou ali desde un inicio foi bastante bo, e se mantén, que iso é importante. Implica moito, porque, por exemplo, na formación é necesaria. Pensade que, por exemplo, a formación inicial se xenera por unha chamada de teléfono. Me chama un profesor que acababa de entrar na Facultade de Ciencias e decía que era necesario que lles ensináramos a ser docentes. Dicía, porque eu o que fago é o aprendizaxe vicario, é o que eu observo no que me deron a min clase, eu reproduzco eso. E viñamos dun modelo que eran as famosas leccións magistrais e dicía, eu que dou a clase, solto o rollo aquí nas miñas clases e nada máis. Dicía, eu non sei o que é eso de avaliar, que é eso da motivación, que son as metodoloxías docentes. A raíz de aí, vale, se fixo unha mellora moi grande e se creou esas 200 horas de formación. O que decíamos, o CAP, o pensade que o CAP, que era esa outra gran unidade, xestionaba 800 alumnos en algún ano, en algún curso. Era moito máis, por exemplo, de onde tiñamos a sede, que socioloxía, que filoloxía, que moitas outras facultades. Era un volumen de xente que había que darlle cubrir esas necesidades e, sobre todo, cubrir as necesidades a esa xente que tiña necesidade pois, dun apoio, un acompañante porque tiña un problema de mobilidade. Eu creo que aí sí que foi de ver as situacións máis duras, de a veces que non dar feito, non dabas feito, no sentido de que querías axudar, e era volumen de horas, pero en todas as unidades, porque eu me acordo cando era o CAP matrícula, estábamos aí horas e horas intentando que a xente presentara ben os papeles para que non hubiera problemas, intentando axudar a todo o mundo. Así a nivel de anécdota, pois lembro un rapaz de Ourense que estaba en Suiza, que estaba emigrado, que quería estudiar o CAP, e o abuelo aquí facendo a matrícula, non? E nós como tolos intentando axudar ao pobre señor que non se enteraba, evidentemente, do que era a documentación, e o que recordo é o primeiro día de clase que ven o rapaz e nos ven cunha botella de aguardiente, porque era de Ourense, e bueno, aquelo era. E era decir, vale, xa deixamos aquí, non, non, vamos a bebela. E dice, non, bueno, era probar, pero a xente estaba contenta, entonces eso era importante de ver que non había impedimentos, ou se intentaba que non houbera impedimentos, non? E sobre todo, por exemplo, na ADI cas familias, que de repente vían que lles extrañaban que houbera un servicio organizado, que todo moi informado e que puderan os seus fillos cumplir o seu sono, non? Porque moitos deles o problema que vían ou esa traba simplemente era non podo seguir estudiando. E dices ti, bueno, eso xa marca, non? E é certo que despois, evidentemente, sempre tuvemos apoio da arriba, non? Da vicerreitoría que dependíamos e mesmo da reitoría, do reitor, que estaban neses diferentes momentos que sí que apostaron tanto pola formación inicial e formación continua do profesorado, o que era a UFA, como o tema da atención á diversidade. Despois, claro, o CAP marchou como máster e sí que xa non había tanto necesidade de apoio, non? A xente vía como cubrir as miñas necesidades. Por exemplo, os docentes, esa necesidade de que me teño que acreditar na ANECA ou na SUC para sacar unha plaza fixa, non? Entonces, cubre as miñas necesidades que teño a formación. Pero, por exemplo, un exemplo claro foi agora, por exemplo, co tema da pandemia, co COVID. Dun día para outro, desde o CUFIE, a xente acudía ao CUFIE de que facemos, como facemos. Bueno, pois que si que teño que instalar un Teams ou non sei que, non sei canto. Entonces a xente xa non é que cubra as miñas necesidades obrigatorias, sino que me dá servicios que son necesarios. Como a xente empezou a dicir, oye, hai unhas jornadas de innovación educativa, xa non hai sigo habendo, evidentemente, esa necesidade da titulitis, do diploma, do papel, porque iso sí que foi un dos grandes atrancos iniciais, eu padecín bastante, pero no momento actual eu creo que esa xente o ve como un servicio moi asentado e ao que eu sei que acudo e me van a cubrir ahora sí as cousas que a min me preocupan, non as miñas necesidades. Desde que teño un rapaz, porque non todos os rapaces se enteran ou acuden ao CUFIE, a ADI, a Atención á Diversidade,
Por exemplo, na miña facultade derivo moito alumnado aquí. Mira que tes este servicio, acude, que está ali Sonia, está David, está Pedro, está quen sea, e che vai a axudar. Entonces, cambiou o modelo, non? De cubrir necesidades a decir, a ter un apoio que é o que ahora mismo a xente ve no entendo no CUFIE, ese servicio que sí que podo acudir e que ainda por encima se dedica a todo, non? O único que aportábamos era facer grupo. Eu creo que non se pode falar de individualidades dentro do CUFIE. Eu penso que sempre foi grupo, non? É certo que hai xente que se integra máis que outra, porque pasou moitísima xente. Se tuvechedes que contactar con todos, tuvo que ser unha lista moi longa, pero ese aporte de cada un é o único que sí que me preocupaba moito, porque son moi cabeza cuadrada, e de organizar as cousas e, sobre todo, dar información, que era unha da obsesión que tiñamos ali, non? De que a xente este informada de que existimos. Por eso había moita cartelería, a páxina web intentábamos que fora bastante clara e actual. Entonces, neso sí que me preocupaba eu moito, non? Pero despois o que máis me preocupaba era que salieran as cousas, non? O discutía unha vez cunha das persoas da nosa administración do CUFIE de que unha cousa é traballar con papeles e nos co que traballáramos era con ideas, non? E esas ideas son como os nosos fillos, ou que salga ben ese proxecto, por eso te implicabas tanto, non? Porque hai xente que cando chegaba ao CUFIE, que viña de outros servicios, dicía, non entendía esa implicación tan grande. Dice, claro, pero que non estou xogando con este expediente ou esta resolución, que a sabía, senón que eran ideas, de que empezamos a montar cousas, pois cando nos metimos a formación ao PAS. Pero para que facedes formación ao PAS? Dice, sí, porque a xerencia fai un tipo de formación, pero nós queremos outro tipo de formación que teña máis relación co ensino-aprendizaxe, ou queremos meternos en avaliación, ou... Entonces, esas cousas sí que foron as que, bueno, a xente vía despois, así que levabas uns días traballando e vías que era así, non? Que aquí no CUFIO que hai é ideas, e era onde perdíamos o 60% discutindo as ideas do tempo que estábamos ali e eran discusións, fagamos así, fagamos isto outro, ou en tal sitio fan isto. Entonces, eu creo que eso é a cuestión, non as ideas. Moitas experiencias, pero sobre todo medrar en que a universidade, por exemplo, a visión da universidade, non? Todo o mundo pensa que a universidade, a nivel de docente, por exemplo, dar as clases e nada máis, alumno aguantar o rollo, e veíamos que non. Estando aquí no CUFIE, xa che digo, vin casuísticas de todo tipo, non? Non só da atención á diversidade, sino de formación. E era certo iso que nos decía ese profesor de ciencias, de eu dou clase como a mí me deron. E por eso seguíamos mantendo un tipo de docencia tan tradicional. Como cambia o modelo de CAP, como se iba mellorando moito dos aspectos que se facían, intentando adaptarnos ao máximo posible ás necesidades que había. A min o que me dou é unha forma de traballo. Eu era bolsero de investigación e si xa tiñas unha forma de traballo, pero aquí de repente tiñas que ter unha flexibilidade brutal. Dicir, porque dun día para outro todos os días entraba unha casuística pola porta. E ainda non estabas atendendo unha, sabía outra, non? E por eso que esas experiencias pues, enriquecen a un, evidentemente, porque colles unha plasticidade ante todo, decir, vou a ver que fago eu aquí para adaptarme ao que me están pedindo, non? Entonces, neso aprendes un montón, un montón. Eu creo que das persoas que contactei aquí, non? Podería mencionar moitas, é certo que me quedo sempre con Teresa Aldao, que foi a primeira que entrei pola porta, e era un encanto, porque eu lembro entrar aquí, era recén casi instalados en Socioloxía, era un cable longo con un teléfono un mostrador, e ela mirando para min, axúdame nesto, non? E entonces era encantador eso, pero hubo moitísima xente, desde a dirección, como estuvo Juanjo, que nos axudaba moitísimo, esa parte emocional a dominaba, pero todos os compañeiros, non? Entón creo que para mí o que máis marcou foron as persoas, toda a xente que conocín e que hoxe en día vou polos servicios e por outros centros e ves xente conocida e é iso, que a idea é esa, non? De ese grupo de piña que a veces botas en falta nos traballos e aquí o tiñas. O CUFIE é o único que lle diría que non cambie, que siga sendo CUFIE porque é unha esencia que ten e ten esa identidade xa, non? De como é. Porque ahora, cada vez que entra aquí alguén novo, seguramente que nada se empapa e lle choca, non? Ver esa forma de funcionar e ollo que é un volumen de traballo moi grande, que a xente se pensa que aquí a veces non se fai nada, que é correos e teléfono, e non, realmente que non cambie, que sigades así porque é unha pasada conocer o CUFIE, se o conoces a fondo, ainda máis.